Apenas a 2 días do remate da campaña, a actividade do candidato socialista á alcaldía, Óscar Rial, é frenética. Serán as súas primeiras eleccións. De cara ao domingo, móstrase ilusionado e confiado en acadar uns bons resultados. Nas últimas semanas intentaron trasladarlle á veciñanza as liñas mestras do seu programa, que se basea en 4 eixos fundamentais. O primeiro deles céntrase en poñer as persoas no centro das súas políticas, apostando polo centro residencial como un dos seus principais proxectos. Poñemos as persoas no medio de toda a atención, de todo o traballo municipal. Temos que intentar acometer canto antes o proxecto do centro residencial, porque é fundamental para Rianxo. Temos que conquerir e acabar a Casa dos Mestres como vivenda social e apostar por un servicio de axuda ao fogar de calidade. Para o socialista, outro piar fundamental será a creación dun plan de mobilidade que mellore as comunicacións entre as distintas parroquias do concello, pero tamén con outros municipios limítrofes. Un sistema de bus interurbano que melloraría de forma directa a área comercial, a área industrial e fomentaríamos ao mesmo tempo o asentamento poblacional en Rianxo. A liberdade de desplazamento é unha máxima para esta candidatura e por eso teremos todos os nosos esforzos postos en este proxecto. Rial é consciente da necesidade de realizar un cambio das actuais dinámicas de funcionamento municipal, apostando pola realización dun plan de mantemento e limpeza, así como tamén pola unificación dos servizos municipais. O outro dos seus eixos programáticos serán os proxectos do Rianxo do futuro. Que levamos 5 meses elaborando un proxecto para que a xente perciba a través dunha serie de paneis que fomos amosando nas diferentes asambleas e meetings para que realmente a xente perciba que hai un traballo detrás, que non todos somos iguales, que o noso traballo está reflexado en esa parte e iso vai a corresponder solamente co 25% do noso proxecto. E por moito que se diga que a execución de novos proxectos non é beneficiosa para Rianxo, non o entendemos, porque este é un traballo de futuro. Queremos gobernar facendo propostas de goberno, non queremos gobernar facendo propostas de oposición e vivindo sempre no pasado. Rianxo ten que ter un futuro e Rianxo ten que ter un futuro da man do Partido Socialista e da candidatura de Óscar Rial.